Falo galego porque quero, porque me gusta, porque me peta. Falo galego porque sí. Xer, porque me traer ali. Se te trouxen hoxe aquí é para entregarche o meu corazón e dicirche que quero que sexas ti a que domestica este porco bravo. Es tan suave como unha merdiña de arale, tan fermosa como a silueta de Sailor Moon, tan simpática como o gato can, e tes un peto máxico mellor co de Doraemon. Por iso, quero que escoites o seguinte. Chove sen fin, pero ti estás lonxe de min. Eu sigo aquí, só sen ti, só sen ti. Por ti, estou disposto a todo, a meterme na boca do lobo, aínda que me devore. Esta caixa é demasiado grande para levar un anel. Ábrea. Non será outro vibrador? Abre a cona! A caixa. Cona é para enfatizar, non abras a cona. Queres ver comigo o Xabarín Club mentres comemos un bocadillo de nocilla? Sí, quero. Vos xa podedes marchar, xa... Si, xa acabamos, Bueno, pero entón non hai bucaque? Non hai bucaque, hoxe, non hai bucaque. Que pensas, que vai haber todos os días bucaque? Se o facemos todos os días tampouco ten nada de especial. Era só unha pregunta. Xa tes a túa resposta. Pero, perdón, xa que tocamos, fixemos o favor, non hai bucaque, podemos levar o bocadillo. Digo eu. Que o leven, Cari. Teño eu máis na casa. Pero é de nocilla negra, non teredes nocilla branca. Non é por ser racista, pero... Mal. Pero é que daslle a man e collenche o puto brazo. Non se pode ter confianza con esta xente. Mira, outra cousiña, non é por... Non quero ser pesado, pero será nocilla de verdade, non? É que eu a nocilla de Eroski Queres non a soporto. facer o favor de marchar? Vale, só é unha pregunta. Ai, cariño, isto está máis seco que un bocadillo de toxos. Collo lubricante. O que? A nocilla. Vístache, Quero que te transformes en superguerreiro para min. Atravésame cunha onda vital. Tírate, bastón. Xúroche que é a primeira vez que me pasa dende a última vez que me pasou. Teñen que estar eles aí. É que xa sabes que eu son comunista e non podo tolerar que os meus compañeiros proletarios non compartan os medios de reproducción. Bucaque logo. Veña, bucaque. O leite mola, Que mola. o leite mola, o leite frío, o leite quente, o leite só, ben acompañado. Leite mola mogollón.